O concello de Sanxenxo pode presumir de ser a vila de España con máis bandeiras azuis. O municipio loce o estandarte nas 14 praias que conseguiron este recoñecemento. Ademais, en 11 delas inclúese outro distintivo de praias en fume. É o caso da Panadeira, na que hoxe acudiron as autoridades para facer o tradicionalizado da bandeira azul. E acabamos de ter un acontecemento aquí moi importante e que eu me sinto moi orgulloso delo, porque esta playa de Panadeira onde nos encontramos facía máis de 10 anos que non tiña bandeira azul e por fin conseguimos bandeira azul para a praia de Panadeira. Acabamos de dizer a bandeira, a outra bandeira branca de praia sin fume tamén, é unha praia que recomendamos que non se fume nela e por tanto eu creo que é moi importante todo isto. Por tanto Sanxenxo siga apostando polas bandeiras azules, por tanto siga apostando polos socorristas, polos sanitarios, pola limpeza nas praias, por acceso para minusválidos, por os baños, etcétera, etcétera, etcétera. E cumprindo todo isto, pois Sanxenxo sigue crecendo e en temporada estival seguimos sendo líderes en toda España. Para alcanzar este recoñecemento, que segundo o alcalde a praia facía máis de 10 anos que non recibía, o concello mellorou os accesos á praia dende o Parque da Panadeira. Sí, mellorou o acceso moito aquí da zona. Bueno, outro día estivemos aquí celebrando que se abrira definitivamente o Parque de Panadeira, debe unha remodelación moi importante e tamén hai un espazo aí verde que se pode ver ahora mesmo con césped e eu creo que quedou unha zona moi bonita, que vexo que o máis importante é que cando o Ayuntamiento invirte cartos nunha actuación como foi o Parque de Panadeira, pois que as persoas o poidan disfrutar. Eu estou encantado de que cada vez hai máis nenos e máis persoas aí paseando e disfrutando deste espacio tan maravilloso nun entorno invidiable. Telmo Martín asegura que non se conforman cas 14 bandeiras e esforzaránse para conseguir o distintivo nas 16 praias de Sanxenxo. Temos que seguir traballando para que dúas praias que se nos resisten, que son Area de Agra e Nanín, a ver se podemos ter bandeira próximamente. Non vai ainda poder ser seguramente en algunha delas o próximo ano, porque hai que cumprir durante uns anos uns requisitos, pero estamos loitando para que consigamos pois esas dúas bandeiras que sumaríamos ás 14 que temos, 16 bandeiras azules. O concello xa comezou a traballar nestes areais. En Nanín fixéronse obras no servizo de sumidoiros para emendar o mal estado da auga, traballos que tamén se levarán a cabo en Área de Agra.